centro de Lugo, no antigo cuartel de San Fernando, que ahora nestes momentos está a cargo da Xunta de Galicia tras ser cedido polo Concello de Lugo que non o podía manter. É unha construción moi antiga, aínda que modernizada posteriormente a súa construción original, é tipo arcade cun patio interior, o que o fai moi accesible. É unha pena que este así pechado, porque coa accesibilidade que daría o arcade podería ter 4 entradas ou 2 entradas e 2 saídas, e por ambos laterais das partes máis anchas facer unhos salones recreativos do oitavo arte dos videoxogos. Penso que sería o máis adecuado para unha construción tipo arcade en honor aos salóns recreativos arcade, que foron o eixo creativo destas xeracións novas que hoxe en día serán o futuro.